Érase una vez un león, el gallego que llegó. Érase una vez un león y un gallego. Eran los del Morriña, eran los del Morriña. Traen un invitado y lo dejan ahí sentado hasta que hablan algo con él. Morriña Podcast. Pois de fundar un estudio no rural a convertirse nun dos maiores e máis coñecidos produtores de Galicia, temos hoxe con nos a Iago Pico, benvido. ¿Qué tal, chicos? ¿Cómo estás? Es un placer estar aquí con vos. Bueno, encantados nos de terte aquí. No, pero un placer. Y bueno, decía Alex ahora mismo de toda tu evolución, pero ¿cuándo nace tu gusto por la música? ¿Cómo empiezas a desarrollarte? Pois eu creo que un pouco dende pequeno xa. Eu creo que xa ven de herdado dos meus pais. Eu xa cando era moi pequeniño, na casa de meus pais, eran equipos de música e toda a movida dos 70, dos 80, do que estaba de moda nese momento, xa esa pop, rock, xa desde Queen, George Michael, Phil Collins, todo ese tipo de xente. E eu estaba escoitando eso sempre desde pequeno. E entonces entroume un pouquiño a vea da música e foi cando lle pedían meus pais, eu quero dedicarme á música e despois bueno, meteronme pues, no conservatorio e logo a partir de aí empecé con clases particulares de guitarra, de armonía tamén, de canto e era un pouco todo que me daba así un pouquiño a cabeza e tal, pois compasinaba cos estudios e foi un pouquiño así que me entrou o virus dende os, non sei, imagínate, 7 anos podría dicirche e xa con 18 montei o estudio realmente, o sea, con 18 xa non estaba aberto, pero eu xa estaba grabando historias, incluso antes xa grababa historias, pero de pousada, o sea, de Poulan Studios como tal, con 18 anos xa soaban cousas por aí. Que por poñer un pouco en contexto, porque estamos falando así de cousas amplias. Esa chou aí. Quen é realmente Iago Pico? Quen eres tú como persona, como músico? Que instrumentos tocas a día de hoxe? Que é o que fas no teu día a día? Como traballas? Pois eu era un proxecto de rockstar ochentero, por así decirlo. Era o que quería cando era pequeno, o sea, cando me imaginaba en plan de que quero ser de maior e tal e cual, realmente sería ser un rockstar daquela época. Que pasa? Que co paso do tempo e abrindo os ollos e vendo que tes ao teu redor e tal, daste conta de que, home, é un pouco utopía, ainda que ti queiras selo, o momento social e demais cambiou, entonces non vai a ser posible eso. Entón, quen son? Pois ainda estou a día de hoxe con casi 40 anos pois, na búsqueda e na procura de saber quen son. E mentres tanto, creando cousas, evidentemente enfocadas á música, todas, enfocadas ás producións musicais, pero eu o que me gusta é crear. Me dan unha cousa e modifica, como sexa. Pero xa esa musical, ou xa esa, pois mira, tes esta sala, que lle farías? E eu xa, pois mira, aquí poría tal, aquí cual, a min este rollo blanco demasiado frío. Mira, o blanco cambio a negro ou a verde oscuro, e a madeira clara, mellor máis oscura, e a luz en vez de tal blanco, un poquillo máis cálida, e tal, por exemplo. Ao acabar quedaste aquí un cacho, remodelamos aquí. Esa seguro, que a mí me encanta, eu sempre o digo, o sea, eu cando estou no meu estudio, que tamén a miña casa, sempre estou creando, sexa musicalmente ou sexa o que sexa, o sea, con plantas, con non sei que, arquitectónicamente tamén mólame moitísimo a arquitectura, entonces sempre estou como facendo cousas. Y por ir directamente a cuando abres tu propio estudio, claro, decías que a tus padres les gustaba la música, pero sí, hasta el punto de que tú llegas y dices, voy a abrir mi propio estudio, siendo prácticamente el único camino también en la época que se conoce que es ir a la universidad 100%, ¿cómo se lo tomaron? Ese era un dos primeiros problemas, porque realmente non había unha carreira como tal para gravar discos, o sea, que era o que quería. Ti que queres tal? Eu quero gravar discos. E bueno, entón, pues, ingeniería técnica de teleco e logo en la rama de sonido, non sei que. Sí, é eso. E eu usaba ao principio, bueno, vale, ok. Pero cando se chegaba a data de decir, oye, mira, vamos a escoller a carreira, os meus pais leváronme á Universidade de Pompeu Fabra, que era de La Salle, dali. Entón, claro, fun co-director, non sei que, tal, estos son 4 anos de tal, moito matemáticas, bla, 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 bla. Entón, claro, chegou a miña última pregunta que foi de, vale, e onde tedes o estudio de grabación? Entón, o tipo foi, bueno, esa é unha asignatura que é unha especie de optativa que no último ano podes coller unhas horas, entón aí xa foi como unhas horas. Entón, levoume ao sótano, que era onde tiñan o estudio, e claro, cando baixei, flipei, iba cos meus pais, e porque realmente eu na miña casa xa tiña
mellor equipo que o que tiñan ali. Entonces, claro, aí foi como eu sin ter nin idea de nada, foi como un choque de en plan de, que cosa máis rara, si eu teño mellores micros e mellor tal na casa, e isto que é como a carreira e vou a estudiar dentro de 5 anos e entrar aquí e teñen dous micros así medio raros, e ui. Entonces aí foi cando xa lle dixen aos meus pais de non, eu non podo meterme en matemáticas porque si queredes matarme, sabes, matemáticas todo o día aquí, non, eu quero gravar. E entonces ao final metínme a estudiar FP de sonido, que non era tampouco exactamente o que realmente quería, pero bueno, era o que máis se adecuaba ás miñas necesidades. E iso permitiume pois xa crear o meu estudio, sabes, e decidilo xa dende o día que fun a Barcelona en plan de vou a montar un estudio. E os meus pais, claro, estaba un pouquiño daquel xeito porque, claro, daquelas os estudios grandes estaban pechando todos, o sea, era como un cambio de os estudios pasan a tal e o Home Studio nace e non sei que, tal e cual, e claro, os meus pais eran como, vai, ti vas a meterte aquí nesto cunha inversión descomunal e tal e cual, e eu tiña moi claro. E foi así, comecei grabando bandas moi locales a 50 euros o tema, todo incluído. E era como unha especie de prácticas tamén, en plan de, mira, son 50 euros, cantos sodes? 5, pues repartides e tal, e vamos a estar aquí un fin de semana grabando e demais, entón, bueno, sale vos barato, aprendedes e eu tamén. Entón, a partir de aí, empecé a gravar pues, desde punk, black metal, música clásica, reggae, ópera, todo, o sea, de todo. En que momento dixeches, puideches, bueno, tanto puideches como dixeches, isto vai en serio? O sea, puideches permitirte levar eso xa a un nivel máis profesional e non así... Xa dendo o comezo, xa dendo o comezo que estaba na escola, cando fun a pedir o crédito para ir a reflexionar, xa pedir a 20.000 euros de aquela, para empezar, para comprar material, recordo. Entón, levaba eu o cheque e fun a reunión con 18 anos, aí, con unha empresa de Reflection Arts, que son unha tenda que vende a nivel nacional cacharros nivel top. Entón, claro, mira, teño 20.000 euros, que podo comprar aquí? Entón, co técnico dali, pues, empezamos a facer o set de pues, esta tarjeta, este non sei que, este tal, este cual. Entón, xa foi unha aposta realmente de inversión de primeiras. Sobre o Baleiro, pero eu só tiña claro, era como, isto vai a ser 100%, non hai ninguna posibilidade de que non salga, porque vou a currar como un animal e vou a estar aquí, pero que me dá igual o resto, vou non facer. Entón, era un pouco así de cabezón. E pouco a pouco, pois a industria en xeral, industria entre comillas, pero bueno, as bandas empezaron a medrar aquí en Santiago e demais, e empezou a haber como máis movimentos musicais, bueno, Santiago, toda Galicia. E fun grabando un pouquiño de todo, mellorando o estudio, mellorando eu os meus aspectos técnicos e coñecementos, comprando cacharros, mellorando, ata a día de hoxe. Y en la industria, ¿cómo se crece en el sentido de que si no te conoce nadie, nadie va a acudir a ti? Entonces, ¿qué es más por el boca a boca, recomendaciones? Sí. Eu no meu caso foi o boca a boca 100%. En plan de, mira, eu si gravo aquí a toda a xente, pois este coñece a este, esta banda coñece a esta outra, e se o resultado é bo, van a vir. E de feito sigue sendo así, pasa que agora o amalgama de cousas son máis amplias, entón veñen chamadas de laos moi dispares, pero antes era solo boca a boca. Feito, eu nunca fixe en público como tal, ou de invertir en algo, ou de non sei que, tal igual, sempre foi de, mira, Eso é unha suerte tamén. ti ponte a gravar como un loco, e logo, se o faz ben, isto vai a seguir. Que pasa? Que eso tamén a día de hoxe é moi complicado, o sea, cambiaron as reglas do xogo. Hoxe en día, como se tende a ter todo tan controlado, sabes? E todo tan matemáticamente estudiado, é como a Publi, é como YouTube. Eu antes lanzaba vídeos de YouTube e algún chegou a ter 500.000 de visitas de maneira orgánica por posicionamento, que era en plan de, parece que este vídeo funciona, entonces ten visitas, posiciona na web e, bueno, e sube. E logo, a partir de fai uns anos, o posicionamento, como non pagues, é inviable. É dicir, xa non funciona unha viralidade natural, ten que ser pagada ou por campaña. Entonces, agora, estamos nun momento moi feo para min do mundo creativo, industrias creativas e demais. Estás intentando ter todo moi controlado, moi de IA, por así decirlo. Xa ter o rollo de, a ver, o sea, 1 máis 1, 2, e daí non sales. E eso, bueno, complicado. E logo, bueno, non dixemos antes que tú eres o produtor que estuvo cos Tanxugueiras neste éxito, bueno, nos diferentes hits que tuveron e todo o tema. Entonces, como, non sei, como levas hoxe en día, chegache moita xente ao estudio que che dice, quero facer como fixeron as Tanxugueiras, un sonido Tanxugueiras, quero gravar ese estilo?
Algún sí. Que pasa? Que a veces non o din desa maneira, sabes? Intentan como aquí tal, aquí molaba un arranxo de non sei que, entón non saben a veces como dicir, sabes? Que queren meter unhas pandeiretas ou tal, ou non sei que, ou algo así. E logo tamén o contrario, xente que xa de primeiras xa che di, aquí non metemos panderetas, Eso depende, o sea, eso pasa moito cos clientes, sobre todo antes, cando había épocas igual grababa máis punk rock, pois cando viña outro grupo que non era punk rock, era como, bueno, pero isto é como máis, sabes, dábanche como ese rollo en plan de non queremos os arranxos punk rock. E o mismo cando facía un rollo máis hip hop. E co tradicional o mismo, entón ao final sempre é igual. Entón é normal, a xente sempre pensa que un produtor igual, pois é alguén que domina un estilo, en plan de, pois, un género urbano, género non sei que. E a min realmente receito un pouco eso porque gústame absolutamente toda a música e o que me gusta é meterme en proxectos. De feito, se tivera que producir agora algo no que nunca metera man ou nunca probara, é o que máis me motiva realmente, en plan de, pues unhas músicas del mundo para ir de percusión brasileira tal, pois solo descubrir o rollo de percusión brasileira de non sei que, tal e cual, e crear algo a través deso é o que máis me mola de todo. Máis que repetir a fórmula en plan de, pois imagínate, facer terra e facer churros 8 veces, pois é como xa está, sabes, xa está feito. Sí. Outra cousa é, bueno, pues, tema monetario que claro, sempre cambia. Entón dices, ostras, se me saliera máis de tal, pues dices, cojonudo. Cantos son? 20 terras? Canto? Claro. Pero non vai así tampouco, sabes, a industria. De feito, eu creo que os éxitos chegan a veces cando non o esperas, sabes? Cando te pilla como inspiración, que te pille traballando, pois é eso. Non hai algo que digas, mira, vamos a facer isto, e para o mes nos juntamos e tal, e de repente vamos a facer boom. Sí, ao final, perdona, pero quero dicir, xusto eu creo que é o que menos esperaba o mellor que fose xusto ahora mismo a música tradicional cando levaba ahora un tempo que non salía, non se metía máis no electrónico, o mellor, e xusto foi un boom de repente. Sí, non sei. Quero dicir, foi como a innovación, foi o que permitiu, pero igual non se esperaba tanto. Pode ser, pero eu creo que tamén, o sea, porque parece que é unha cousa que surdiu de aquí de Galicia, porque temos, pero realmente é unha cousa que surdiu a nivel mundial. É como unha cousa de músicas de raíz. Entonces realmente están en todos os lados do mundo. Ahora igual no tantísimo, pero sobre todo destos 5 anos para aquí foi como un boom. E o boom realmente da música non comercial, porque non é comercial, foi a música de raíz. Por exemplo, o country en América, por exemplo, ahora é como unha explosión. Ahora ven a xente cos sombreros de cabo outra vez a tope. Cando diste, ostras, e isto? Porque a tradición de Estados Unidos son os cowboys, é o country. Aquí, a música tradicional galega no País Vasco, en todos os lados realmente. No País Vasco tirarse, está bueno, eso tamén. O País Vasco va moi por alante moitas cousas nese aspecto, porque sempre cuidaron moito a cultura, xa moito máis que aquí dende sempre. E cando fuisteis a aquel Benidorm Fest, os esperabais, aunque fuese de forma mínima, el boom aquel que paiste? Que va, para nada. ¿Y la reacción vuestra cómo fue? Que va, nos estábamos aí realmente porque había unha revista que era Eurovision Spain que fixera, pois, moito ruido nas redes en plan de, que vayan tan xugueiras con Figa e tal, e nos estábamos, pois, de feito estábamos ensayando, preparando a xira, que iba a ser outra cousa, iba a ser outra xira, o sea, iba a ser outro disco, todo o rollo, bueno. E ao final, ca presión dos fans, foi como, bueno, pois foi pedida. Pois venga, malo será, tal. Que pasa? Que logo había nas bases un rollo de a canción non pode ser, o sea, non podía estar lanzada antes de non sei que día, tal e cual, entón había que facer unha nova. Que pasa? Que tamén estábamos ensayando para ir a tocar, creo que era a Manresa, máis 1000 cousas máis, e era como, facer ahora un tema máis e non sei que, e tal e cual. E non había ninguna pretensión, en plan de, vamos a ir a Eurovisión a ver si tal. Foi, necesitamos un tema. De feito, vamos a presentar outro que teñamos aí. E dixen eu a elas en plan de, igual, espera, deixadme darlle aí unha volta no estudio que teño unha pequeniña idea, e tal cual, fixen aí unha demo de musical de todas as partes, e levei na un día para a furgoneta, camiño a Manresa, probamos aí uns versos, unhas melodías, e foi como, venga, pois xa está, ahora temos que gravalo e mandalo. E unha vez ali, claro, nos íbamos como en plan de, isto é outro mundo totalmente, todo moi de, todo moi guau.
E claro, despois da primeira semifinal, claro, xa empezamos a notar en plan a nivel móviles, masa, non sei que, porque nós estábamos tamén co rollo do COVID, entonces claro, a mitad das tanxugueiras estaban en Santiago todavía dando positivo, e en plan, e o día seguinte era a semifinal, en plan, isto se va a cancelar. Estaba eu solo con Sabel ali e cos bailarins, en plan ali venidor, en plan de, pois... É verdade que non puidera participar tamén Gonzalo Hermida. Sí, efectivamente, el quedou fora, sí. El de feito estaba ali antes e deu positivo ali e tivo que marchar. E a nos facían os controles cada día. Cando pasamos o primeiro foi como, buah, menos mal, por fin. E decían, mañá outro. E, buah, tío. O sea, susto acabas de abrazar, non se deu casi, se deu positivo, tal. E foi unha tensión que te cagas. De feito, a semifinal saliu así, bueno, máis ou menos, porque era todo como de locura e tal e cual. Na final tivemos un día máis, tampouco moito máis, pero ponemos para falar, estar todos en plan de, mira, vamos a tal, repasamos isto, hai que facer isto, intensidade, tal e cual, e funcionou. E aí xa notábamos que a xente, sabes, que os medios e demais estaban moi pola favor. Notábamos, tampouco moitísimo, non era unha cosa que decías, Dios mío, la que se está montando. Foi despois da final, cando vendo as imaxes de Ribeira, de todos estes sitios, era como dicir, mi madre, que locura. E chegar ao aeroporto o día seguinte, todas estas cousas, sí, aí xa diste, mi madre, a que se montou. Logo, bueno, temos entendido que tes tamén unha relación coa verbena dos teus inicios e xusto estábamos falando agora de que é un dos mercados ahora mismo musicales máis grande, bueno, o máis grande logo de Galicia, e queríamos preguntarche un pouco eso, cal é esa relación, porque tamén agora fuches xurado da Liga dos Cantantes, que tuvemos aquí tamén a Dani, que che comentaba antes. Sí, que eu creo que eles non o sabían, porque eu creo que xa levaba un ano de xurado. E dicen ali un día en plan de que eu empezara na orquesta, claro, entón empezaron, ostras, pero como tal, sí. Agora realmente eu con 16 anos empecé a cantar nunha orquesta. Porque xusto, como quería montar o estudio e xa estaba metido en tal e cual, claro, necesitaba tamén pasta. E, bueno, ainda que non necesitara pasta, dame igual, a mí solo o rollo de poder ir a un escenario e tal. Entonces, claro, 16 anos, meu pai era o xefe de estudios do colexio, como era un Cristo, en plan de, pues, na orquesta, tú, verano. En plan de, buah, peligro, sabes? Ahora están aí os rollos de danger. E eu en plan de, buah, sí, vou para. Claro, tío, esto é o meu. Así podo ser rockstar, eu que pensaba, en plan de, a ver, esto non é o mismo, pero bueno, empezo por aquí, que tampouco tal. E tal cual, fixen, que pasa, solo verán, evidentemente, pero super intenso, imagínate, con 16 anos, claro, de todo aprender, isto como tal, isto que é a pea, isto tal, e ao final acababa eu, pois, mezclando algún ensayo, algún concerto, tal, flipábame, desmontaba o camión cos montadores e demais. E les encantaba. Claro, e era, porque era ilusión, joder, era, sabes, como rollo de, uah, que guapo, e isto tal, non sei que, entón quedabas hasta as 4 da mañán ali, cando todo Dios quere ir para casa, en plan de, Dios mío, ahora queda tal, e eu todo emocionado, te echo unha mano, tal. Era todo aprender. Entón fixen 2 anos de orquesta, e eso deume, claro, con 16 anos unhas tablas increíbles, eu tiña que ir ca guitarra e cantando, e entón tens que aprender repertorio que nunca, bueno, igual prepararías ti por ti mesmo, en plan de decir, pues non me voy a aprender la canción del tiburón, e yo no soy un Superman, e non sei que, porque, bueno, pues, pero ter que facelo e defendelas en directo e tal e cual, claro, dache unhas tablas de decir, hostia, isto hai que interpretarlo desta maneira, isto desto, non, en plan, eu fago así, xa está. Entonces aprendí moitísimo. E na Liga, pois, foi como un reencontro anos despois de volver aí a xulgar a cantantes ou aspirantes a cantantes de verbena. Porque en relación con las tablas, un productor tiene que saber muy bien venderse a sí mismo. ¿Cuál es tu modus operandi de eres lo contrario, no venderme. Cero. ¿Y eres de los que propone mucho o primero escucha y da una versión? Espera, me refiero. Supongo que hablo de desconocimiento, pero más productores que les guste a ellos aportar ideas y a otros escucharse y adaptarse más al cliente. Efectivamente. Claro. Eu traballo cos 2 tipos de persona realmente, porque hai xente que me chega e di, mira, que quero facer un tema e tal e cual, e igual non saben do que queren falar, nin do estilo que queren facer. O sea, queren facer como un tema, ter un tema non sei tal, e eles interpretalo. Entón, claro, aí é como unha carta blanca na que ti tes que ver en plan de onde ven, que pa o leva, a onde quere ir, máis ou menos, e intentar facerlle algo que facelo prácticamente de top. E logo hai o outro que dis ti, que é unha banda que saben con unha imaxe, con un tal, con unha trayectoria igual, con un tal, e no que ti escoitas o que trae, e logo eu, o meu valor, por así decirlo, é, mira, eu
con Bosco faría isto e tiraría por aquí. E falado antes, sabes, non é un rollo de traes un rock and roll e acaba sendo un punk. Hai unha fase como de preproducción no que eu escoito unha maqueta, ou normalmente sempre pido como unha idea, sabes, inda que sea unha nota de voz, dame igual que estea grabado guai. É a esencia, como se fora só unha guitarra e unha voz. E sobre eso, sabes, facemos como unha especie de reunión e mira, digo, isto levaría tal, aquí faría unhas partes tal, aquí cual, e o que me gusta é como aportar o meu punto á banda para transformala un pouco sin cambiala, quero decir, non sou un produtor de tío, que queres dedicarte a música e vender, vale, pues deja esta mierda de música e toca lo que yo te mando. Non vai así, de feito odio eso con todas as miñas forzas, e cada vez máis, o sea, o rollo da industria de que vai a toda hostia e de produce temas como se fora unha fábrica de chourizos, cada vez estou alosándome máis dai. É difícil porque ao final, sabes, é como un embudo que diste, que se non estou aquí baixo o nivel, pero a nivel salud mental ganas moito. Sí, porque o outro é como a música dá igual o que ti fagas casi, tes que entregar tal cousa a tal ese é o premio, sabes, por así decirlo. E se non, a xente que te chama non é para, o sea, igual non escoitaron o tema, simplemente en plan, non me entrou el tema a las 7 p.m. tal, non sei que. E pero non escuchaste la arreglo. Eso non posa mía, tío. Te dicen así e entonces, claro. Entón ahora vou un pouquiño máis, bueno, sempre me gustou, o sea, realmente ir máis como a raíz, o sea, prefiro gravar a unha banda máis amateur e estar tranquilo e estar de risas e tomarte unhas cañas que non levantarme a currar en plan así sudando e dicir, xa con mela. O sea, a xoito teño que entregar un rollo, tío, que mola a Dios porque vai a sonar en tal e igual non me apetece, oxe, porque estou así medio tal. Entón ter que crear algo en plan de que guai, cando estás así non mola. Entón eso é o malo da industria, que como debeste a ela, non a música realmente. Sí, totalmente. Debe estar os plazos, a un non sei que, a un tal, a un target, a un incluso un estilo, hai que tirar por aquí e tal, entón, pero non che Ahora queríamos abrir un bloque, sí, un melón que queríamos chamar Traditrónica e de Berto pa diante. Porque eu recordo que cando estaba na ESO, non sei se en terceiro, cuarto, o sea, que tampouco fai tanto, que ahora estamos en terceiro de carreira, entonces recordo que nos puxo unha vez unha profe unha canción de trap en galego, pero bueno, era un rollo rarísimo, o sea, non era para nada o que escoitamos hoxe o mellor de rap ou así un pouco máis tipo Ortega ou cousas así, né? Entonces, claro, eu nese momento música en galego solo conocía o mellor a Sesa, Xavier Díaz, xente así, non, que son outros estilos. Que saben máis desde atrás, sí, en o tempo. Entonces queríamos te preguntar un pouco como ves tú que isto tuvo impacto, o sea, como foi indo pouco a pouco, cal foi realmente o estallido deso, non? Desta que se fai hoxe en día tanto de facer música en galego, pero así moi tradicional, pero a vez electrónica. Pois a verdade que non o sei, non o sei, o sea, non sei cal foi o serme de como naceu todo isto. Pero bueno, evidentemente, da nova horneada, e quédate conta que aquí en Galicia xa fai anos xa empezaron a salir varios artistas que levábamos un tempo que artistas a nivel nacional igual non lanzaban tanto, pero a verdad que grupos incluso como Novedades Carmiña ou demais, que non é tal, pero bueno, empezaron aí a facer un recorrido e ao final é un grupo que é daqui. Entón, cando ti tes os teus colegas aquí e fan percorrido, imagínate en Madrid, claro, ves o que fan. Entón, eso prende bombilla, creo eu. Entón, claro, non é só unha cousa de porque eu creo que é unha cousa casi xeral de todo o mundo, que ahora o mundo atrévese a crear cousas sin presuizo. Agora mesmo se pode montar aquí unha banda, mira, vamos a facer un rollo aquí atrás, e antes era como, no, pero que isto, non sei que, e agora é máis como de botarse para adiante. Entonces, quen foi o precursor de toda esta nova horneada? Non o sei, o sea, pero xa che digo, pode ser incluso Novedades Carmiña. Creo que todos, o sea, dende Wadi sempre o fixo. Non podo conocela por Berto, por exemplo. Pero evidentemente tamén, claro, evidentemente. E logo a labor tamén nas clases, eso tamén foi moito de profesores enseñándolle en plan aos alumnos en plan de mira, isto se está a facer aquí en Galicia tamén. Entonces, eso é educacional. Eso é como Sabarín. Eu, por exemplo, teño melodías gravadas aquí do Sabarín, porque claro, si mas dan a día de hoxe así en frío, digo,
mi madre, esto está desafinado, esto no sé qué, esto tal y cual. Pero cando eres un cativo e ves Son Goku ou ves non sei que os debuxos de tal e escoitas eso, claro, é todo unha... Fuá, esto é a leche. Igual que as dobrases en galego que están como moi para xente da miña xeración, claro, que medramos vendo a Sylvester Stallone e a todos estes falando en galego, en plan de queres unhas hostias, raparigo? Vou facer churrasco contigo. Entón era como un rollo tan épico e tal, que claro, levámonos na sangre, pero por qué? Porque foi o que se nos ensinou. Entón, creo que é a clave. E o que diste de Berto, que cho puseran na escola, eso fixo no teu cerebro, sabes? Non era Berto, non era Berto. Ah, non era Berto. Non sei, era unha cousa rara. Ah, vale. Berto gustaba. Dixe que eso era Berto. Ah, vale. No. Foi... Bueno, Berto daquela ainda non... Cantos anos ten Berto ahora? Poucos tamén, non? Deu ter. Porque isto fai... 6 anos, pero 6 anos. Bueno, sí. No, foi despois cando coñecín a Berto, por exemplo. Eso foi antes. Pois que che por aí, non sei, Mercedes Peón igual. Non sei, era un chico que facía un vídeo raro, non sei. Claro. Idea. Despois funannos por decir isto aquí. Logo poso vídeo. A ver se o fuches producir tú. O sea, podría ser. E logo, bueno, Bayuca e evidentemente, o sea, muitísima xente. José Luis Romero, bueno. Pero está por... Luego también habrá otra gente que al revés te dirá, ¿y esto no sería mejor hacerlo en castellano que venderá más? ¿O no existe ese tipo de gente? Existe. Pero igual esa é máis a industria, sabes o que che quero decir? Non é tanto alguén que che di, por que non hacéis en castelán porque mola máis? De feito, o público non di eso. Diría que di ao revés. E igual, pois a xente que máis manda ou tal, pois claro, igual porque igual non ven tanto a arte, a cultura, o que máis interesa en plan de tal, que quieres? Que valga máis dinero tamén. Claro, pois a ver, que non, que igual é todo o contrario, pero é como unha aposta, sabes? É como se fora en plan de, a ver, as probabilidades de chegar a final de non sei que e gañar son tantas. Pois claro, dis, pois mira, apostamos por aquí. Que igual perdes, sabes? Non son nunca 100%, pero bueno. A ver, evidentemente, a nivel público, pois claro, un idioma pois ten tantos ointes e outro tanto. Pero bueno, eu creo que a verdade nos proxectos e demais é moi importante. Salvo que sexas un artista de rollo mainstream, de yo ejecuto aquí, hago tal e xa está. Entonces, bueno, eso é consumismo puro, por así decirlo. E non crees que eso incluso ahora se está dando un pouco a volta? Porque sí que igual fai incluso un par de anos, e non falo de máis de eso, que eso, eu escoitaba moito isto mellor en castellano, porque vai vender máis, non sei que, pero hoxe en día xa hai moita xente que fala en castelán, por exemplo, hace música en gallego. Porque eu creei outro movimiento na miña cabeza que yo hago música en gallego. É como hai moitísima xente que ahora por facer esos guais e como é a moda, non sei que, tal, non sei. Tamén pasa. Que como que xa se deu a volta o efectivamente. ciclo. É que o problema do que falábamos antes o sistema actual está todo tan trillado que calquera idea é como, e xa adoptan todos. Entonces, claro, a originalidade de chegar a un lado e sorprenderte e decir, que é isto que facedes aquí? Que no, porque sempre está como, o sea, sempre se bebe de todos os lados. Por exemplo, podcast, claro, por exemplo, está manido, quero decir, todo o mundo fai podcast, o sea, non quero, o sea, no, totalmente. Pero como todo, igual que as cancións, igual que todo, quero decir, como te faz un oco dentro do tal de que todo Dios está, porque todo Dios está facendo máis ou menos o mismo, porque todos nos estamos igualando a todos, pero ata incluso co galego que diste como ahora esa é como unha non moda, pero sí que hai moita xente o que non fala galego tal e cual, que xa o proxecto a día de hoxe, facémolo en galego. Vamos a meter unhas panderetas. Se yo dis, fai 5 anos de facer un galego en plan de, es que non me sale natural, tal e cual, e agora de repente saleche natural. Bueno. Por eso que che digo, culo veo, culo quiero, o sea, é como Instagram, sabes? É como pasa no deporte, a xente fai deporte tal, e agora como sale todo Dios aí tal, non sei que, agora moita xente que está cojonudo porque é salud e todo o rollo, pero é como unha moda, joder. Sabes? É xente que igual está adestrando ahora, pero que logo non, porque non adestrou na súa vida, o sea, non lle mola o deporte, está facendo deporte porque en plan de, teño que poñerme cachas ou tengo que estar guai, pero non en plan de, mólame correr, sabes? E ves a outra xente, que asco correr, claro, bueno, sí. Pero son as tendencias actuais. Y en la música es un poco que tendemos a decir que todo el mundo se copia de todo el mundo, pero lo hablamos con los rap-bands, que ¿cómo puedes ser diferente al resto? ¿Qué tienes que hacer para tener, no esa suerte, sino ese chip de yo triunfo y el que está al lado mío igual está haciendo exactamente lo mismo, pero no lo está consiguiendo?
Pero igual por eso, porque tanto Rapans, incluso o Tansugueiras ou outra xente presentou proxectos super auténticos, en plan de isto é así. E de primeiras moitas veces pode te chocar, ou pode non entrar. Eu quero decir, por exemplo, de Tansugueiras, cando saliu Midas, claro, de primeiras, había ese medo, pero incluso dentro do equipo era como, isto vai a funcionar, e claro, de primeiras, claro, eu dixen, home, eu creo que sí, tío, porque isto é como algo super especial, ten punts, ten tal, ten calidad, ten varios elementos que, joder, isto podería funcionar. Que pasa? Que logo firmalo en plan de isto va a dar pasta ou isto va a tal, claro, é outra cousa. Pero o que sí que teño clarísimo é que tes que medio innovar ou lanzarte, e cando tes ese medo de a ver si me van a clavar el cuchillo cando saque eso. É unha gran señal. Porque o resto que fai como non copias, pero cousas moi parecidas, Sí, sempre inspiraciones. claro, sempre vas a ir detrás. Sí. E sempre vas a, esto es como, entonces sempre vas a hacer unha comparación. Sempre. Por eso que o camiño está aquí, vale, xogas túas cartas e cando besas un oco de, por aquí me encontro cómodo e sería eu, pois mira, tiro por aquí. E logo faste bandeira e o resto te copia, senón é ao revés. E tú crees que realmente esta tendencia pode estar abrindo portas ao mellor a músicos a estar nun nivel moi profesional dentro, o sea, fora eso, simplemente da produción, ao mellor como intérpretes? Porque, por exemplo, non sei, sobre todo no mundo do jazz ou así, coñezo xente que se non se vai a Madrid ou Barcelona, non sei, é como que todo o mundo se marcha. Non sei se crees que isto pode ser un... O que pasa que no mundo do jazz e tal, claro, hai que gatillar, hai que tocar, hai que interpretar. Bueno, jazz, digo músicos que estudian jazz, pero que logo tocan calquera cousa. Músicos que estudian e que tocan, vamos, o sea, é outro rollo, porque, por exemplo, os artistas actuais, moitos, claro, o seu proxecto é como un ente, o sea, de parte musical hai un 20%. Sí. O sea, a guía de autotune tal e cual, entonces, claro, é como cantas a través dun sinte, pero realmente si ti dis, venga, actúa aquí 10 minutos e que lle mole a xente. Claro, igual dis, non podo. Pero por que? Non, é que a miña performance artista é con ese instrumento, chamalle X, e senón non podo, non teño valor como músico. E iso pasa cada vez máis. A ver, que ao fin ao cabo, quero decir, a maioría das producións agora son máis electrónicas, quero decir. Deste estilo que está surgindo a día de hoxe así máis, non? Sí. Entonces, claro, é máis difícil o mellor. Porque creo que tamén o público o que quere é unha historia e unha estética, por así decirlo. Non quere admirar a alguén técnicamente, por decir de, tío, como toca este, tal. De feito, incluso denóstase. Eu recordo cando era pequeno, cando viña un guitarrista de tal, claro, xa íbamos os colegas a analizar, en plan, sabe, como, este está moi mal, este, como suipea aquí, tipo, mi mal, non sei que, tal, ou esto por aquí. E flipábamos. E era como o noso deporte musical, era casi ir a flipar, sabes, co virtuosismo da xente. E agora é ao revés, incluso, se alguén se fai un solo de 20 segundos, entón, como, este de que se va, tal, este... Claro, entón chegamos a un punto que nin unha cousa nin outra, pero a veces hai encima de escenario xente que, o sea, que realmente a nivel musical non dá defendido absolutamente nada. A nivel conceptual, creativo, sí, non quero decir que a proposta é como genial, pero realmente como músico, quero decir, é unha persoa que se están aquí 20 músicos do conservatorio tal e cual, igual non se atrevería a cantar ou a tocar diante deles. Entón, eso é algo indicativo tamén, creo eu, sabes? É iso. Nada, por un tal, que ao final moitas veces en proxectos musicales non quero dicir mediocres, porque non me parecen mediocres, pero refírome de o que dices tú, musicalmente, que igual son un 20%, sí. Ao fin e ao cabo, os músicos que teñen detrás, ao mellor, falando ao mellor máis de pop, máis que de electrónica, sí que son 100%, suelen ser os mellores que hai. Sí, quero dicir, efectivamente. Claro, porque son os mellores que realmente, claro, digo, mira, que agora estou aquí posicionado como gran músico estatal, donde hai pasta? Pues mira, tes la gira de Aitana, non sei que, tal e cual, e claro, donde? Pues vas aí, claro. E encantados de la vida, bueno, en moitos casos, outros, como todos, dependerá do factor humano. Pero sí, casi todos os grandes músicos, claro, acaba en grandes xiras, ou, non sei que sei, Miguel Lamas, incluso batería tamén, que está con todo Meleo, con Melendi tamén, e ten o seu estudio ali en Madrid ahora tamén San fai as produs de grabación de batería, tamén é produtor, o sea, xa grava el, o sea, un auténtico crack. O sea, Miguel...
ou Gabriel Peso, por exemplo, tal, xente que, bueno, Que Miguel le vamos dicindo desde o principio que había que traelo porque é o meu ídolo da batería. claro. Es el sueño de Alex traerle. Pois hai que traelo, tío. Eu gravei cando tiña 13 anos, eu tiña no estudio, pois levaba un ano e medio. E veu el cunha banda de... Bueno, con dúas bandas. Cunha banda de pop rock e con outra de reggae. E veu el con 13 anos, salía menudo escándalo. Pero falando xa da acústica, con 13 anos, de tal, e la piedra, non sei que, tal e cual. Chegou a casa ese día, fixo o MySpace, que o MySpace que era daquela, ou as redes sociais e tal. O sea, era un absoluto crack. Eu xa con 13 anos, eu creo que foi a persoa así que máis me impresionou, tamén pola edad e todo, de decir, buah, tío, isto é música, talento, o sea, buah, ídolo total, ídolo total. No, porque tú has conocido a alguien, aparte del propio Miguel, que te haya venido lo que tú dices, con 13, 14 años y que ahora la esté reventando, o al revés, que tú pensases en ese momento que era alguien normalillo y que con la evolución pues se ha convertido en un monstruo de la música. No me monstruo, o sea, claro, Bueno. monstruo, claro, vos cuando dices monstruo me sale Michael Jackson, tal, no sé cómo decir. A menos nivel. Pero sí, Miguel, por exemplo, e Gabriel Peso, por exemplo, que foi que é o director artístico de David Bisbal, das Siras e tal, que é pianista, que tamén tocou nunha banda con nós de heavy metal, fai 1000 anos, o sea, cando tiñamos tamén 18, 19. Coincidimos tamén unha xente moi boa aí nesa juventud, por así decirlo. O sea, xente que tiñamos moi claro que nos íbamos a dedicar á música e tal. Nico Casal, por exemplo, que gañou un Óscar tamén coa banda sonora. Que máis? Gabriel Peso, Miguel... Xovenciños así... No, retroalimentabais unos a outros. Sí, eso sempre. É que claro, se tes ao lado alguén que marca o camiño e vai facendo cousas e cada vez máis molonas, ti tamén, o sea, non é que te sintas tal, o sea, sí que te podes sentir en plan, Dios, pero si colles a estela tamén dis, joder, pois eu tamén podo, sabes, o sea, e tal, pum, e outro tal, ostras, este fixo tal, este está facendo un corto, pero con 16 anos. Tiñamos Jairo Iglesias, que tamén gañou 1000 mestres Mateos, que é realizador, director e tal, tamén, tío. Estaba preparando unha especie de Señor de los Anillos, ali con 16 anos. Entón, claro, cando acasábamos da clase, íbamos aí a rodar escenas. E o tipo todo... Claro, cos anos, é alguén que evidentemente se dedica á industria e moi ben, Nico o mismo, Miguel evidentemente, Gabi tamén... Moita xente. E moitos máis tamén, que... E de fora, Cobus Podgueta, que era un batería de Sudáfrica, que veu a gravar o estudio no 2012, creo que foi, xa. E ese, claro, era un proxecto, un batería de Sudáfrica que tiña daquela millóns e millóns de visitas en YouTube. Daquela, pero millóns e millóns. De feito, diríache que era o batera máis famoso de todo YouTube. E veu a pousada unha semana ali a vivir, a gravar 12 temas, máis un tema original e tal. Intensivo, sí. Claro. Inmersivo. Claro, non, o sea, o rollo de bueno, molaba, no, eso acaba en Hay que hacerlo. facémolo, sabes? É como de cando estás de borrachera dos colegas de que non é tal, pois tiñamos esa especie de motivación, porque sabíamos que eran liadas que te metías e dices, canto curro, pero eran positivas. Sabes que non é unha liada de vamos a beber 4 botellas, no, sí, sabes que vas a acabar mal, pero decir, nos metemos en este proyecto, vamos. E tal cual. Así vamos todos, de enfermos, sin dormir, currando. Cando che deixamos de vir aquí, díxonos Iago, veña, sí, decide día, fecha, tal, hora. Sí, a veces a mí é máis difícil pillarme, pero cando me pillas estou aí, veña, pa diante. Porque logo hai momentos tamén que a veces tamén a nivel mental estou así un pouco fastidiado, porque como lidiar entre cousas da tele, a veces estou facendo 10 producións diferentes desde tradi a trap, a non sei que, tal e cual. Mais dar algunha clase e cando me chaman é como cando son o teléfono como decir, sabes, quero que non chamen, sabes, que non aparezca non por non facer as cousas, sino por decir, hostia, que non podo Descansar un pouco. ou cando ves a alguén que claro, a ver, teño amigos evidentemente, pero cando ves chamadas, xa sabes o que é, joder, o sea, non é para decirme que tal estás, te quiero. É para decir, tienes hueco tal, non sei que, es un tema para tal, pero ten que ser este mes, e eu, claro, digo, se está dentro de 3 meses non teño oco, tío, claro, hai alguén que igual se agravou toda a vida no estudio, entón, claro, tampouco lle quero decir que non, porque quero facelo, pero tamén quero vivir, o sea... Liches a mencionar ahora a tele e tal. Como é ter de compañeiro Antón Reixa?
Antón é un personaje, pero personaje, en todos os aspectos. E que tuvamos aquí unhas masterclasses con el aí unha semana e logo vimos que era o jurado tamén da Liga. Ai. Non sei que dicirche, prefiro que empeces ti. Por qué? Que vos dicía? A ver, dime. Non sei. A ver. Bueno, non sei, puxen uns vídeos así. Éramos flipar, ¿no? Contade, que eu necesito datos tamén pa ter. No, claro, sus proyectos y producciones que hacían, pues que eran bastante singulares, bastante particulares. También la forma de expresaros, de cómo te lo contaba, pues... Bueno, lo que te has dicho, un personaje en toda real. Sí. Moi old school, e date conta que antes tamén as cousas se conseguían e se facían como máis de... En plan de, que hai que conseguir isto? Se consigue, como? Bueno, pois métodos inverosímiles, que igual hoxe en día, claro, diste, bueno, sabes, chamada, producción, tal, non sei como... Pero sí. A ver, na Liga hai un... non sei como decir, unha amalgama de personalidades e de personajes aí bastante curioso. Pero Antón, ao final, sabes, foi un dos capos da industria galega, con Mareas Vivas, Supermartes e tal e cual. O sea, podemos decir que viviu a época dourada de explosión así cultural, realmente. Ele empezou ca música e tal, e, bueno, enganchou aí unhas cuantas cousas e foi moi guai, realmente. Bueno, pues por cambiar un pouco, deixamos a Antón Rey xa aparte. Hoxe en día, TikTok e Instagram, bueno, funcionan demasiado. Tú crees que eso é positivo, que non é positivo, que haxa que existir en redes para poder existir dentro de algo que, pues, que non ten que, ao mellor, moito que ver, non? Saber facer música, pois facer algo con xeito, e igual non te sabes vender ou non queres. Joder, a semana pasada o chico que veu, Pablo Terroba, que era ingeniero de Fórmula 1, que decía que él empezou a tener Instagram ahora fai nada, o sea, para promocionar o seu traballo, pero Lo tenía para venderse a sí mismo, Sí. no para otra cosa. Sí, maravilla, maravilla. O que pasa que, claro, está guai, é unha ferramenta cojonuda, sobre todo antes, cando empeza, cando vai en crecemento, pero ahora xa non vai en crecemento, ahora vai en explotación, que é o que... Entonces, todo o mundo, o consello que lle dis a calquera, tens que tener redes e cultivarlas e tal e cual. O único que fai eso realmente, que sí que ten unha parte de verdad, pero é igualarte ao resto. E seguramente en comparación negativo, porque sempre vas a copiar algo que non tes o callo nin a personalidade de arrasar. Entonces, claro, va a ser como, hola, tal, a ver si ves mi contenido, espero que os guste. Claro, e non va a funcionar. Entonces, ao final, vas a ser un xoguete roto, que ainda é peor, creo eu. Entonces, ou faz algo que realmente consiga visitas e que digas, que si fago isto e síntome cómodo, o resto é unha justificación que vas a facer o rollo e non che vai funcionar, creo eu. E vai acabar porque todo Dios parecen héroes en Instagram. Todo Dios parece que ten vidas espectaculares. Eu xa estou un pouco cansado dos vídeos de... Me levanto a las 8 de la mañana, medito no sé qué, tal y cual, me tomo una tostada de avena con no sé qué, no sé cuánto, luego respondo mails, luego tal y cual, digo, Mari, joder... Claro, y respondo mails, que y o martes o mismo, respondo 150 mails y luego medito, luego tal, luego echo una siesta, luego me relaciono con mis amigos, luego estudio, luego un libro, se solo brinquero azules. É que claro, joder, e que non é real, sabes? E non é real. E o que pasa é que, inda que nós saibamos que non é real, o ter todo ese input todo o rato, faite tolear e vamos a loquear. De feito, cada vez hai máis xente que está facendo o rollo esa radical de desaparición, xa de mira, fuera. Que pasa? Tes que ter a túa vida resolta, pero cando económicamente o necesitas como publi ou como rollo, porque é así, o sea, eu ahora desaparezco de Instagram e ao final, que xa tampouco, vas como por rachas. Si desapareces a peña diría, que pues ya non está correndo tanto, ya non le va tan bien. vai che igual. É igual, vai tal, ou mellor, pero claro, se non o enseñas, entonces claro, é un pouquiño igual co dos filtros e tal, que é unha locura. O sea, a mí me parece que cada vez non se fala menos, pero Dios, é unha locura dos filtros da cara, de presar nos vídeos e tal, que dis ti, pero vamos a ver, non te das conta que estás meténdote un 50% de alguén que non eres ti? Sí. Sobre todo digo por ti, porque logo cando saias a calla e che ves e faga así, o medo que che vai entrar no corpo porque ti vas a decir, buah, tío, acaba de ver que soy feo ou que soy fea de verdad realmente, ou está mirando que tengo granos en la cara ou tal e cual. E eso vai po corpo, quero decir, eso logo, por moito que logo estás chorando na casa.
Entonces, claro, creo que hai que darlle unha volta en breve a todo eso e cuidarse un pouquiño máis, sabes, do rollo irreal. Si queres facer eso, é mellor poñerte un avatar digital de verdad que digas ti, vale, isto é un muñeco e este son eu. Pero outro é un híbrido. É un híbrido moi raro, de... E logo disto... Un pouco raro, pero bueno. Acabará. Eu falando outro día cons colegas, creo que vais a volver un pouco a música de Pafeto, incluso, de ir, pero mínima, en plan de 40 personas, de vivir unha experiencia e de que salgan esas 40, en plan de, buah, que guai que acabamos de vivir isto, e que guai que solo vivimos non los 40, non todo Dios, e de feito que cando se queira compartir é como, non compartas isto, porque o guai é que solo sabemos nós. Sabes? É como o valor dos segredos antes era de que, buah, solo lo sabemos tú y yo, e ahora é como, lo que quieres es contar para decir, yo lo sabía. No. Hai que volver un pouco ao inicio, pero para eso ainda ten que estallar isto a nivel gore. Fomos outro día, Alberto, que está aí no sonido, máis eu a un concierto que éramos 10 personas, ou así, era nun bar aquí en Santiago, estaba Lar Legido, bueno, tocando e tal. Non subí nada, ou bueno, unha foto nada máis de historias, eu normalmente nos conciertos subo un montón de cosas. E despois pensei e dixen, buah, que guai, o sea, é o que dices tú, ahora teño ganas de volver, non de ver vídeos, a ver de tal, non, é como unha experiencia así pequeniña, non? Nun sitio en directo. E de feito, si queres compartir esa experiencia con Lar e tal, e Lar te toca diante de 1000 personas e estás ti debaixo, ti vas a decir, non é lo mismo. Non é o mismo. O sea, o que sentí nese momento que quería compartir para que o resto vivira eso, con esas 1000 personas detrás, xa non é o mismo. Lar Legido Antón Reixa da batería. Mi madre, na barriguita, aí, venga, todos, aí, joder, qué grande, sí señor. Pues sí, fue el... Pues, bueno, ¿querías hablar máis das redes sociales ou non? Non, quería yo preguntar polo tema da democratización dos estudios, bueno, porque o teu estudio, ao fin e ao cabo, non deixa de ser un estudio bastante grande, porque hoxe en día non se leva eses estudios, falabas antes, de que antes había estudios moi grandes, non, que iban gravar bandas, bueno... Claro, máis que nada por hardware ou... Sí, por equipamento, sí. Entonces, como ves tú esta democratización de hoxe en día que todo o mundo pode facer na súa casa, velo ben? Crees que é perjudicial pos productores ou... Non o sei, é un momento complicado, non che sei dicir. O sea, pareceme ben que todo o mundo teña acceso a absolutamente todo e sobre todo para crear, que evidentemente non hai que poñer barreiras en plan de yo puedo crear e tú no, tal, no. Eso no. O que pasa é que, claro, eu, por exemplo, a inversión que teño ali en cacharros e tal, ou a enfermedad, claro... Inmenso. É complicado, dicir, pero incluso digo, para que me metín aquí? Si realmente, eu tamén o digo, eu cun ordenador aquí, nesta sala ou nun baño ou tal, si me meten aí co ordenador, cos meus plugins e tal, saco o rollo para estar nunha lista, sin ningún tipo de problema. O sea, ninguén vai dicir, lo grabou nun baño. No. Pero, claro, o romanticismo e todo o que a min, por exemplo, me molaba, claro, xa se perde. Porque, por exemplo, o estudio, cando ven a xente a gravar o estudio, xa non é só o que sale dali, sino eses días de creación e de tal, é só o que che queda aquí. De feito, a xente, cando me fala de recordos do estudio, é de, te acuerdas la changa de básquet allí, tal, non sei que, ou el churrasco que nos comimos... Sabes, anos despois, é o que se fala, non se fala de tal, como quedou el tema, eso é casi o de menos. La cuesta que le metiste. Eso nada. Entonces, a democratización... É que teño en mayúscula a palabra, porque está jodida. Está guai, pero... como todo, vai a queimar o rollo. Igual que a IA, porque é un pouco eso. Quero decir, a IA ven para axudar, pero claro... fai o meu traballo a golpe de clic, realmente, claro, e un traballo, imagínate que tes aquí 1000 ecuacións aprendidas e tal e cual, claro, ese traballo é como, da igual, tío, mira, pum, aí está. Ti podes decir, que bueno es, pero non sen valor, é dicir, non lle vou a cobrar a alguén 3000 euros, imagínate, cando fai clic, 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 e ten 1000 versións, e que todas molan, que é o rollo, non é que digas, bufes, que isto... Entón, o propio público, porque vai chegar un momento que va a haber hits descomunales, pero a golpe de clic, pero ahora mismo, en plan de nos dan 5 minutos, salimos aquí e salimos os tres con 3 mega singles que te cagas. Seguro, porque é así. O sea, logo a día de hoxe habría que traballalos un poquinho máis para que non parezcan robot e que sea real, pero bueno, é un punto. Pero dentro de 2 anos eso, esa barreira de edad, vai a estar mallado. Entonces, claro, cando yo enseñe a toda esa xente de aí fora,
Inda que sea un mega hit, é como, vale, guai, logo outro. Por qué? Por exceso. É como as pelis de Marvel. É dicir, hostia, ya está, tío. No, é como, ya está. Quer dicir, cantas hai de Spiderman, o sea, cantas hai de no sé qué, cantas hai de tal. Xa me sobrepasou. Mira que a mí me molaba todo ese rollo, pero é como decir, vale, tío, ya no sé qué, ahora el Thor baja del cielo y se junta con Spiderman y es Spider-Thor y no sé qué y tal. Como, xa cheira, mira, vamos a hacer unha movida para gañar pasta. Entonces, pois que sempre foi, no? Pero tanto xa me tira para atrás. E eu creo que na música vai a ser eso. Inda que haxa un hit da leche, vai a dar igual. A xente o que vai a querer é unha cabeza de turco, bueno, alguén que defenda eso e o venda como tal, se esa verdade ou se esa mentira, pero que o defenda e que se haga su performance e que se vaya de X cosa, que culturalmente vaya de tal, que ideológicamente non sei que, tal e cual. Entón a xente vai a decir, esta es mi artista. Non a canción, que é o que pasaba antes. Antes escoitaba música, igual o que interpretaba o rollo era un monstro, e nós nin o sabíamos, porque nos escoitábamos a música e non tíamos información del. Ahora, claro, a ver, quen é isto? Ya sabes todo, que se casou con non sei quen, de jugou tal, que estudiou non sei onde. En 2 segundos sabes a vida toda de non sei quen. Entonces, joder, a min o que máis voto de menos da miña vida é cando era pequeno, ese rollo de cando quedaba soñando, en plan de, buah, como se fará isto? E non o podía saber. Era todo imaginalo. Como farán a peli? Como farán este plano? Bro? E estabas meses, ou cando chegaba a revista e mirabas os gráficos na revista en plan de dos videoxogos, claro, era todo traballo mental. E agora non, agora é como ver, tal, ya lo vi, ya está. Datos. Tes todo, pero claro, non o valoras, tío. Non o valoras. Eu ahora mismo me dá unha peli de millóns e millóns de producción que como non mente xa fago así, non é mi rollo. Cando nos 80 sería inviable, en plan de barrado que hai detrás. Esto es una locura, tío, como no puedes decir eso, ¿sabes? Es un sacrilegio. Ahora sí, no es mi rollo. Pero bueno. Y ya que sacabas el tema de la IA, que también era otro de los que queríamos tratar, hombre, ¿hacia dónde crees que tú camina la IA sobre todo en vuestro sector? Eu xa teño colegas que, por exemplo, este ano gañaron 15 discos de ouro. Con IA. O sea, no o sea, non o sei nin tal, pero non é cuestión de ser bo, o sea, quero dicir, si ti necesitas parir ideas en plan así, de tal, dentro dunha vorágine de... Sí. Non somos, o sea, eu ves o traballo que me leva de tal e cual e me imagino así con 20 personas ao mesmo tempo, cada un de su pa de tal, con presiones que son rollos potentes, non... Uah. E digo eu, no, esto no puede ser. Entonces, entre IA e loops pregrabados que bueno, vas arrastrando e tal, e como eso tamén se considera un tema teu, pues bueno, fais así. Entonces é como perder os anillos. Quero dicir, se eu me poño a facer o mismo, eu chego ahora ao estudio e, por exemplo, xa tería hoxe antes das 10 da noite, chegando a casa, igual tiña 3 temitas listos. 3 medios singles de radio, de tal. Entonces, claro, non é natural eso. E hai algo, dices, non é natural, pero hai algo que che dixeran que era IA e tú non o detectaras, o sea, que realmente non o notaras, é que pensas que xa pasou esa barreira. Si é creado de IA 100%, o sea, generado a través dun prompt, sí que me cosco, creo. A día de hoxe. Cada vez menos, ahora sí, usar un arranxo creado por IA a través de tal, aí xa é tal, porque este produtor o que fai, por exemplo, bueno, digo, é xeral, que non é un de feito de todo Dios, e cada vez máis, porque a industria obligache a traballar rapidísimo, entón, se non o faz, eres tío que queda fora, xa non é cuestión por non saber facelo orgánicamente con isto tal, é por, tengo 2 horas para arrastro, sei que guapo, xa guapo, tal, a ver, mete la voz, guapísimo, tema listo, outro. Entonces, non sei, pero, por exemplo, usar a IA nun arranxo, por exemplo, ostras, tengo aquí este tema e aquí molaba un solo, pero non teño ideas, entón lanzaslle o teu tema a IA para que te genere un solo e os escoitas e claro, e aí o cerebro fai, que guapo, que guapa esta idea, entón acolles a guitarra e xa tes. Xa. Entón, a IA realmente é como un productor. Bueno, todos a vez. Entón, realmente está moi guai para... Que pasa? Que ao final, pola comodidade, acabas cada vez deixándolle máis a tal. Como cos traballos que non só os usamos para ideas, non nada máis. Claro, es que hai que poner límite en herramienta o que te haga todo. Claro, hai que poner aí a distinción. Claro, pero logo, rollo, imagínate que eu vos quero pagar a vos ese traballo e sei que o facedes así, imagínate. Claro, eu non vos pagaría. Claro.
Pero sabes, é unha movida, pero tú imagínate ahora que musicalmente ti queres que traballar comigo porque confías na miña musicalidade tal e cual, e eu che digo, vas, que lo hice todo con ella. E logo te paso a factura como antes, que faz? A ver, tamén hai este tema de si esa persona non iba a ser capaz de conseguir eso e tú fuches por... Claro, pero como che funciona o cerebro? É dicir, hostia, si el cabrón al final lo hizo con la IA. Te igual colles y pagas y dices, vale, ya, pero vas para casa así, con cojones hizo este tal. E ao final dis, vale, tío, xa, era así. E xa non me volves a chamar máis. Refírome a nivel postos de traballo, sabes, que xa eliminas. Entón, que valor teño eu? Ou que teño que facer eu? Facer movidas caía, pero non decircho, e que vai a ir por aí, ao mundo en xeral, Sí, sí. a modo mentira. O sea, crearte unha movida e defendela, sabes, casi vai, o valor vai ser máis. Saber actuar de vender algo de no, esto lo hice yo, sabes, que sea mentira. ¿Qué pasa? Que falábamos antes, eso para la cabeza, tarde o temprano va a ser Pero é un pouco como o argumento de uso autotune porque é un recurso, porque me gusta como sona. E ao final uso moita xente que non sabe cantar dicindo que é un recurso porque lle gusta así. Non sei, hai un... Te imagínate millóns de actuacións que hai de autotune e tal e cual, esa misma actuación con el quitado. Alguna sería de efecto contrario, sería decir, buah, chaval, o sea, que caería hecho castigo decir, buah, tío, este tipo yo no puedo venerar a este, tío. Que non digo que todo, obviamente, sempre se usa. Yo tampouco, claro, por suposto. De feito, eu uso mogollón nas miñas produs, o sea, e con tansugueiras, o sea, que non dis, los que non cantan, o sea, no, é un recurso estilístico. Que pasa? Que hai artistas que evidentemente o seu instrumento, o sea, e non poden salir del. É decir, que no momento en que pase un pouco de moda esa estética de voz, estás jodido. Porque a voz aquí sola a pelo... Por eso tamén é fácil que aí aparezca real, porque os sonidos son demasiado robóticos xa de por sí, os que están de moda. Sí, pero bueno, pero nuns meses xa non digo anos, sino uns meses xa non hai. Eu teño aquí algunhas demos de feitas a prom que flipas. O sea, dices, oh, tío, Dios mío, está de la hostia. E xa non está de la hostia, sino que dices, buah, suena super orgánico. Que é o rollo. O sea, dices, isto é máis orgánico e teño subido temas, o sea, feitos por min e de subilos para que lle faga como outra versión e decir, buah, tío, sona máis orgánico aí a facendo cobre do meu rollo que o meu, tío. O sea, parezco eu máis robot que aí a ti. E é brutal. Logo se poño unha cousa, pero flipas, o sea, decir... Esto es la Motown de los años 70. Y flipar, y decir, uff. Pero de voces, xa non digo, xa digo de toda instrumentación, o sea, este rollo de instrumentación jazzy, setentera, tal. Eso fai no ben. E voz, un tipo cantando ca voz aquí arriba e non lle notas ni un glitch de voz, ni rollos raros, ni nada, o sea, e decir, mi madre. Entonces, a min dame medo, sobre todo polas compañías, porque se eu son, por exemplo, presidente de Warner e tal e cual, son un pouco listo e beso esto e beso tal, digo, guau, tío. Solo necesito las caras de la peña. Y ya está, tío. Me como, venga, tú, esto. No fai falta ni que cantes. Entonces, bueno. O futuro vai a ser eso. E vais a facer eso, estou totalmente seguro. Porque os jefes da industria van a intentar queimar esto e van a decir, guau. E vai a ser o propio público que vai a quedar como hasta, en plan de, mira, ya, hasta aquí. Entonces, claro, cando os jefes de tal besan que o público non quere esta cosa, vai a ir a cara a outra. Que igual vai a ser máis o desarrollo mínimo ou outra cousa que naza nova, pero bueno, o sea, non quedan moitas máis cousas para... Que nos decía, bueno, eu tamén foi un tempo un guionista, Roberto G. Méndez, que nos decía, joder, es que somos tontos. Utilizamos eso para hacer las cosas de ocio e non para que nos frieguen los platos. É verdad, o sea, seguimos fregando os platos, pero a música que facemos, música ou escribir ou, bueno, dibuixar, o sea... Pero solo porque vale máis pasta, O sea, quero dicir, un albañil, por exemplo, inda que ti inventes unha máquina que non sei que te poña ladrillos, claro, é un maquinote. O sea, porque para mover un ladrillo, claro, non é unha IA virtual, necesita un cacharro que ten que entrar por esta porta para colocar igual os... Entón, claro, xa é máis complexo. Entonces aí mano de obra sigue gañando e vai a seguir gañando, salvo igual pues, obras mega enormes dun estadio que che vai tirando así con unhas máquinas. Pero, por exemplo, para tabicar isto, para poñer un suelo aquí, claro que vas a traer unha máquina enorme que non che entra pola porta para facer... é complicado. Se non, vamos, xa estaban aquí todas.
Pero é por pasta, é por pasta. De feito, os robots estes de Elon Musk e todo o rollo, claro, é que é un cacharro, é dicir, vale pasta, igual que esa cámara, claro, ves, é unha cámara así, vale, pero claro, se ves os componentes todo, é pasta, ao final. Pois os robots, imagínate. Pero si no, vamos. Bueno, yo querría hacerte una última, aunque sea saltar el tema totalmente. Es curiosidad, a nivel contractual, cuando cuando tienes un cliente, ya no alguien que te venga pequeño, sino alguien con cierto prestigio ya, ¿se establecen unos porcentajes en situación de los ingresos que pueda tener esa persona a partir de la canción? Sí. Los derechos de autor. Exacto. Claro, sí, ahí los tenemos, ahí ya las hay ahí. Claro, tú como creador tienes unos derechos inherentes, ¿no? Que son los derechos de autor, por ser autor. Que ocorre? Que moitas veces eses dereitos, claro, que deberían por lei ser inherentes ao autor, pues el manager te dice, oye, mira, yo llevo tal o lo que sea, entonces ahí se reparte pues según lo que... Pues una reunión, casi, en plan de, el gestor se hace del tema, tú que hiciste el diseño, mira, pues... É que depende, aí se poden chegar de, mira, acordos, en plan de, mira, yo no te pago nada, pero te llevas los derechos. O al revés, pero claro, si sabes que el tipo es un chaval que acaba de empezar, dices tú, hostia, los derechos de que de nada, entonces no prefiero cobrar. Nada. Sin embargo, imagínate que te viene Bisbal e dice, mira, quero que me hagas o meu tema, pero non te vou a pagar, pero vas a levar os dereitos. Claro, aí esa diste, claro, este tema va a sonar sí o sí, entonces claro, vou a generar. Entonces, normalmente se divide entre os creadores do tema, o sea, que musicalmente crean o tema, entonces se divide aí. Que pasa? Que tamén hai en según que casos, en según que proxectos, eu teño unha amalgama de todo, xa le teño desde autoría 100%, autoría 50, autoría 25, 8, 5, depende, arranxos, aquí fixen un tal, aquí metí un tal, e en algúns, noutras son como, bueno, sabes, no estudio millóns de arreglos, xa están registrados pola banda, eu simplemente cobrei a pasta de, pues mira, la grabación vale tanto e tal. Que pasa? Que cando faz unha produsa un pouquiño máis tal, claro, xa é outro rollo, sabes? Xa, en plan, mira, os dereitos de autor son isto. Logo están os dereitos de explotación, que son Spotify e YouTube, que eso xa é diferente, eso xa normalmente é a compañía co artista. Lo que o produtor aí a veces pode levar un 3 ou un 5%, dependendo, eso dependendo un pouquiño de cada caso. Pero sí, repártese un pouco negociación. Bueno, ya estaría. Ahora las preguntas rapidillas del final o... Sí, dai aí, peza. No, las preguntas rápidas, bueno, 4 o 5 y ya estamos. El artista o artistas con los que más te gustaría colaborar de todo el mundo. Bruno Mars, Wow. por exemplo, Bruno Mars. A nivel produ, o sea, de facerlle unha produ, si puidera facerlle a Michael Jackson, en caso de que estivera vivo, vamos, eso sería... Facer poderse facer. Sí, caía, ves, eso sí que tamén collo aí o rollo. Digo que unha cinta que atopei e tal, e era unha grabación que estaba inédita e solo, si me respalda Warner ou tal, xa está, sabes, eso é que era mentira. E igual actual, igual con Catriel e toda esta peña, os argentinos, non sei se sabedes, Ni idea. ¿no? Pois vos de pasar aí. Alberto sí que sabe isto. E logo, cal é o teu estilo de música favorito? Ningún. Antes sí que era o rock, hard rock, metal e derivados así un pouco tal, cando era máis xoven, en plan de esto son tal. Pero a día de hoxe da igual, musicalidade, o sea, sí. que me mole o proxecto. Pero dame igual, o sea, pode ser unha banda sonora dunha peli, pode ser un tema de hip hop ou unha balada a pelo, o sea, cada cousa para o seu momento, por así decirlo, o sea, non... Mejor artista o grupo galego. Ostras, vou decir as tansugueiras. No, o sea, non o sei. Porque logo tamén está Eris Mackenzie, que están, o sea, xente que está medrando moito, de Ningures, están Fillas, Mondra, buaf, o sea, para un mogollón de rapas, tamén, claro, evidentemente, hai moita xente. A verdade gusto que haxa polo menos unha industria ou algo que máis ou menos que digas ti, oye, hai un festi todo 100% galego e hai miles de personas vendo, o sea, eso é un orgullo poder dicilo, a verdade, que fai anos eso non pasaba.
E logo xa para acabar, é tan bon o rock como dicen os puretas? No. Que é unha gran discusión, No, o sea, eu entendo polo que se di, porque eu tamén estaba metido nesas discusións, e de feito eu consideraba tamén como eles que o rock e derivados era como a continuación da música clásica a nivel excelencia. Por qué? Tamén porque había guitarristas e demais que estudiaban 8 horas ao día e era como escala para arriba, tal. Entonces era como unha exaltación do técnico e do virtuosismo, entre comillas, de decir, vale, o sea, esta xente está executando aí e ten que dedicar horas. Entonces para min tiña como un mérito, sabes, aparte de levar o rollo rockero de desenfadado e tal e cual, e ao mesmo tempo era como disciplina e hai que tocar e hai que gatillar e todo ese tipo de cousas. Entón, para min, era como, isto ten valor, non é cacun, que diste, lo pode tocar cualquiera. E isto, se non practicas 8 horas, e ainda practicando 8 horas, como non teñas talento, igual non o has conseguido. Entón, para min, sí que era como, isto está anos luz. Que pasa? Que co tempo e gracias a abrir o estudio e gravar 1000 bandas de diferentes estilos, daste conta que cada estilo é para unha cousa, sabes? O reggae transmite X cousas, o punk ten que transmitir outras. De feito, o punk non podes facelo como, bueno, o punk americano, máis Offspring e tal, igual máis sí, pero o punk así ten que ser como máis garajero, máis sucio, ten que transmitir eso, senón non é punk. Ou Grande Amore, por exemplo, sabes? Claro que é super punk realmente. Claro, se Grande Amore, por exemplo, o fai perfecto e tal e cual, xa non diste, hostia, no. Incluso o rap, se se afinan as voces, Efectivamente, non son eles. efectivamente, é o concepto do rollo, é eso, sabes? É eso. Entón, se o faz técnicamente correcto polo libro, por así decirlo, non ten sentido. Non ten sentido. Entonces, esa visceralidade que ten, por exemplo, o Grande Amore co tal, pois, por exemplo, un cantante heavy ou tal, pois non o ten. Non o ten. Ten outra grandiosidade igual, pero dependendo do que busques, claro, unha cousa para cada cousa. Perdón, que está indo moi largo isto, pero aí están os vídeos estes típicos de construyendo a Freddie Mercury, por exemplo, que abrindo o track de tracks, tal, vendo que está desafinado, pero que eso que lle dá o mellor, ou as desafinado, digo, o mellor unha nota, non? Porque ese é que lle dá o rollo. Esa é a maxia. Eu ao principio no estudio, como eu sempre fui como moi estudioso e querer ter todo o control absolutamente de todo, ata que últimamente cada vez estou máis por sensacións, sabes? Incluso de isto, así, está guapísimo, pues non o movo, sabes? Ainda que diga, técnicamente é así, o deixo así, xa por un rollo de, sí, tío, e mola máis. Entón, non sei que che estaba dicindo ahora, estaba perdindo. Eso que hai que deixarse fluir. Sí, pero como era a pregunta a última que me dixeche? O de Freddie Mercury. No, o de si... O das pistas, exatamente. Pois que esas son do Guitar Hero e demais, por exemplo, que hai moitas. Eu cando puxen as de Metallica para ver, bueno, por curiosidade, cando foi o de, los tracks sol e tal, aí como se isto, que guai a batera sola, tal. Escoitabas o baixo de algúns temas e dicías, pero está gambeando, pero cada 2 notas... Esto lo puede ser, esto lo grabó no sé quién y tal, y lo subieron como que es Metallica. Y claro, xuntabas todas as pistas, dabas a play y dices, sí que son Metallica. E aí, escoitabas logo xa os fallos dos baixos, de decir, claro, con todo mezclado, que ti non escoitas, pero cando cho poñen solo, claro, dis ti, e xa a partir dese momento, xa escoitas o erro. E que as voces igual, dis, aquí hai un gallo. Mira que escoitei este tema 1000 veces, non escoitei nunca na vida o gallo, pero claro, escoitando solo, claro, por eso a arte ten que ir toda xunta. A veces cando desmontas, flipas de decir de, que locura, ou ao revés, de decir, tío, isto é bastante mediocre, pero funciona. Bueno, pues muchísimas gracias por venir. Nada, gracias a vos, joder. Que cando queira de charletas, a sabes que... Dijimos que esta temporada iban a ser todos de 40 minutos, no hay ninguno que haya bajado 1 hora de momento. Porque hai que meter aí... Que ainda quedarían preguntas para facer aquí... No, sí, joder, isto non parar. Ni iso que non falamos de política, ni de pool, no, así que... Cada cousa ao seu tempo. Exacto. No, deixa. Esas cousas mellor non tocalas. Bueno, pues hasta aquí. Nos vemos el viernes que viene. Eso. Muchísimas gracias. Goodbye. Era lo del Mallao. Morriña, era lo del Morriña. Traen un invitado y lo dejan ahí sentado hasta que hablan algo con él. Morriña Podcast. Escúchalo ya. Escúchalo ya.
Escúchalo ya, escúchalo ya, escúchalo ya, escúchalo ya, escúchalo ya. Érase una vez un león que